Somoza de Leiva. Un relato de Álvaro Cunqueiro, pertencente ao libro Xente de aquí e de acolá. Onte entrei nunha tasca en cuyas paredes colgaban 12 estampas imprentadas no 1899 en Berlín, nas que se contaba a historia de don Hernán Cortés, coa conquista de México e os amores do cabaleiro coa lengua marina, e acordeime entón de Somoza de Leiva. Iste Somoza de Leiva. Leiva está nun alto, entre castiñeiros, en terra de Miranda, e nunca vi lugar con máis fontes. Servira ao rei no rexemento do Tumba, e dende entón quedaralle un amor polo marqués del Valle de Orcaja e as súas andanzas mexicanas, e sabía todo da noite triste. En Lugo mercara esas 12 estampas que eu estou vendo agora na taberna, e tiñas colgadas nas escaleiras e no comedor da casa. Sendo un neno, fun a colá a festa de San Bartolo. E Somoza, que xa daquela estaba algo coxo da roedura dunha nutria no vao de Sigueiro, líame o texto de cada episodio, e sorprendíase, sendo bilingüe a literatura a pé de estampa, que eu yo lese en francés. «Mira que pernas gordas!» E amosábame as pernas de Marina, brancas e redondas. Marina estábase mirando nun espello, co que agasallara o señor capitán. Somoza era memorialista, perito aficionado e picapleitos. Dunha viaxe que fixo a Baños de Molgas, trouxo a Leiva un can raro. A capa amarela con manchas mouras, bragado en branco, e que mexaba erguéndose das patas traseiras. Era un can triste e calado que comía as mazás caídas no prado e, se escoitaba zumbar as abellas, púñase a paralas, agachado como se foran perdices. «Ese can non val nada», díxolle o meu primo de tras os montes a Somoza. «Pois é o pedido para un letrado», contestou Somoza. E vai, e aclaroulle o meu primo que era o máis intelixente dos cas que nunca coñecera, e que para un abogado de Lugo como Pepe Bonito ou de Madrid como Soto Reguera non tiña precio. «É un can que só lle ladra a parte contraria». Si Somoza andaba correndo cos pleitos de algún veciño e chegaba alguén de consulta e o can ladraba, era que o visitante viña mañoso a enredar no asunto. O can daba os testigos favorables e os contrarios ou falsos. Nunca fallaba. Cando o can adoeceu e cegou, Somoza levouno a Lugo. O oculista Gasalla levouno metido nun cesto, moi envoltiño nunha manta zamorana. Iban pola praza de Santo Domingo e o can dende o cesto ladrou. Somoza parouse e mirou por ver que pasaba. E pasaba cara a rúa de San Marcos o gardarríos de Crecente que lle puxeron a multa. Esquecíaseme dicir que o can chamábase Montezuma.